Fusión de concellos no Ribeiro, benvido, benvida á canle de Xavier, unha canle na que falamos de todo un pouco. A finais de semana plantexouse a posibilidade de iniciar conversas para a fusión dos concellos de Ribadavia e Carballeda de Avia. Sería a terceira fusión de concellos que hai en Galicia dende que o fixeron no 2013 Oza Cesuras e no 2016 Cerdedo Cotobade. Porén, esta fusión é distinta das anteriores porque introduce dous elementos novidosos. O primeiro deles, que os alcaldes pertencen a partidos políticos distintos, non? O alcalde de Ribadavia, César Fernández, ao Partido Popular, o alcalde de Carballeda de Avia, Luís Milia, ao Partido Socialista. En segundo lugar, porque, a diferenza do que aconteceu nas outras fusións, isto sería máis ben unha absorción. A diferenza de poboación é significativa, non? Ribadavia é a cabeceira comarcal, ten 4.917 habitantes, Carballeda de Avia ten 1.172. Agora ben, o que sí pode acontecer é que esta fusión sexa máis rápida que as anteriores, porque hai incentivos para que o sexa, non? Sobre todo, creo que antes de facer demagoxia convén analizar por que se chega a este punto. Coincide que eu teño coñecemento de como son ambos os dous concellos, tanto Carballeda de Avia como Ribadavia. A fusión non sería artificial. Un elemento curioso que moita xente descoñece é que os límites dos concellos de Carballeda e de Ribadavia chegaban no pasado até o casco urbano prácticamente de Ribadavia, non? Por outra banda, Carballeda de Avia, o que é o núcleo principal, e aínda que obviamente a metade do concello vive fora do núcleo principal, a outra metade xa vive no núcleo, está a menos de 6 kilómetros do centro de Ribadavia. De feito, a xente de Carballeda de Avia, cando di que vai a Ribadavia, di que baixa a vila, porque ademais de Carballeda de Avia a Ribadavia ti tes que baixar pola estrada, non? Entón, non falamos de falta de compenetración, de feito, hai unha integración económica moi clara, porque a xente de Carballeda de Avia onde vai comprar é a Ribadavia, e onde fai a vida en Ribadavia, e cando vai ao banco vai a Ribadavia, e cando vai comer vai a Ribadavia, non? Realmente non estamos falando dun tema que non sexa natural nin complementario. Por que agora hai un incentivo que quizáis non había hai 15 anos, non? Basicamente, a participación nos ingresos do Estado e o Fondo de Fusión da Xunta de Galicia, non? A Xunta de Galicia, que, por certo, está por aprobar unha nova lei de réxime local, pero xa coa actual, prevé un fondo especial para fusións que serviu no seu día tanto para Oza Cesuras como para Cerdedo Cotobade. Concretamente, uns 17 millóns de euros extra que entregou no seu día a Xunta de Galicia. Por outra banda, hai unha reducción de gastos en que iso supoña unha merma de servizos. Por qué? Pois porque non tes que ter 2 secretarios, non tes que ter 2 interventores, e iso supón, ao final, unha reducción de masa salarial, non? E, en terceiro lugar, e esta é a chave, non? Luís Milia está mirando a medio prazo. A pirámide de Carballeda de Avia é a que é, non? Neste mandato non, pero igual no próximo Carballeda de Avia xa perde os 1.000 habitantes, e perder os 1.000 habitantes supón un problema. Porén, a fusión entre Ribadavia e Carballeda de Avia implica que o novo concello superase os 5.000 habitantes
e tivese perspectiva de manter máis de 5.000 habitantes durante moitos anos, non? Por qué? Porque se ben é certo que Ribadavia tendeu a perder poboación, semella que esa perda de poboación xa máis ou menos se estabilizou, está perto de acadar os 5.000 habitantes e a incorporación de Carballeda lle permitiría ter a garantía de que vai manter máis de 5.000 habitantes durante 10 ou 15 anos, cando menos. E isto é importante por qué? Porque a hora de recibir cartos do Estado, da participación, dos ingresos do Estado, hai un cociente, de acordo, multiplicador, que en concellos de ata 5.000 habitantes é do 1, pero que a partir dos 5.000 habitantes, 5.001, é de 1,17. É dicir, hai máis diñeiro disponible, pero que máis, cando hai un proceso de fusión, os cocientes aumentan un 0,10 sobre o tramo correspondente. Entón, isto que supón? Supón que vai haber máis cartos disponibles durante varios anos, non? Noutras circunstancias, non? Por exemplo, na Terra Chá, digo, no norte de Lugo, isto, nalgúns casos, podría ser máis discutible, porque igual se tes a capitalidade municipal a 20 ou 25 kilómetros, pois hai unha merma de servizos evidentes, pois se tes que ir á residencia aló, non? Pero aquí o que tes é que a capitalidade de Carballeda de Avia está a 10 minutos, literalmente, a 10 minutos do centro de Ribadavia, sen correr, son menos de 6 kilómetros. Que a xente de Carballeda de Avia, cando ten que facer vida, xa vai a Ribadavia, xa digo, mesmo para ir ao supermercado van a Ribadavia, e hai unha integración económica real. Entón, que comentou ante isto? Ben, a Xunta de Galicia apoia o proceso de fusión, a Diputación Provincial de Ourense apoia o proceso de fusión, o alcalde de Carballeda de Avia, Luís Milia, que o é dende hai 25 anos, non? Mas foi moi curioso, porque foi unha moción de censura, non? Con edís que marcharon do PP, xa dixo que non se vai presentar outra vez, non? Polo tanto, quere pechar o proceso de fusión antes das eleccións municipais. Vai algo xusto, pero se inicia agora é posible pechalo, porque hai disposición por parte da Xunta e da Diputación Provincial de que o expediente vaia rápido, e hai unha xanela de oportunidade. Chama a atención porque son partidos políticos distintos, non? Pero, digamos que pois dos 9 concelleiros que hai en Carballeda de Avia, 8 apoian a fusión, a priori, porque a apoia o grupo de goberno do alcalde, o PSOE, que ten 5, e o Partido Popular, que ten 3. Únicamente non a apoian os independentes, que teñen 1. E en Ribadavia hai tamén maioría absoluta de apoio á fusión. Por lo tanto, se hai vontade política, que basicamente vai ser que a xente de Carballeda de Avia lle dea o que a Luís Milia, ten moitos vimbios de sair adiante a fusión. E haberá que me veña con que bueno, é bo que as vilas e concellos pequenos teñan a súa propia casa consistorial. Mirade, a casa consistorial, se non vos amaña os servizos públicos, non é nada. Non é nada. Mesmo na provincia de Ourense xa temos casos de concellos intervidos directamente pola Diputación Provincial. Caso, por exemplo, dos Blancos. Para ben ou para mal, estamos no réxime fiscal común. Isto fai que dependamos das transferencias do Estado e da Xunta, pero do Estado en gran medida. Non temos un sistema de concerto económico, que é o que eu querería para Galicia, e como non o temos, temos que xogar con estas ferramentas. Personalmente, se hai acordo dos veciños dos concellos respectivos, creo que gañar tamaño e gañar poboación para obter máis ingresos e poder prestar mellores servizos, pois é unha solución máis razoable que manter un fetichismo
ao redor do que é ter unha casa de concello que ao final non che presta ningún servizo, pois porque o secretario igual che ven unha vez á semana ou porque, por exemplo, para calquera cuestión que pase de ter un papel, tes que ir xa a outra vila. Ben, esta é a miña opinión e veremos que acontece. Se che gustou este vídeo, xa sabes o que podes facer. Comenta, comparte, prémelle o botón de que che gusta ou subscríbete. Veña, un saúdo e vémonos no próximo.